As mancomunidades do Salnés e de Barbanza Arousa asinan un convenio de colaboración para promocionar a ruta xacobea a través do mar. O obxectivo deste acordo é potenciar o camiño de Santiago en ambas beiras da ría. O primeiro dos proxectos, Navega o Camiño, permitirá gañar Compostela navegando a vela. Que tal? Boas noites. Ambas entidades agardan desenvolver unha ruta xacobea marítima que atraia navegantes de todo o mundo. De seguido ampliamos, pero antes, titulares. A Xunta de Galicia prohibirá fumar nas rúas e espazos públicos. O ente autonómico toma esta medida para seguir freando a COVID-19. Localizadas máis de 15.000 unidades de produtos pirotécnicos almacenados ilegalmente nun local de Moraña. A suma total dos requisados supera os 20 kilos de material pirotécnico. A pesar da crise do coronavirus, o Concello de Pontevedra rexistrou nos últimos meses unha importante demanda de licencias urbanísticas. Entre elas destaca a solicitude para crear unha residencia de maiores na Parda e unha escola de danza en Estribela. O BNG de Ribeira reclama un maior mantemento dos equipamentos públicos. Os nacionalistas poñen como exemplo o estado no que se atopa actualmente o barco de Xarás. 50 nadadores daránse cita este sábado en Noia para participar na travesía nado entre o porto de Testal e o Frieixo. A proba organizada pola asociación ADECODEA busca promover o deporte inclusivo. Galicia aplica novas restriccións para frear a expansión do coronavirus. Unha das novas medidas é a prohibición de fumar pola rúa e nos espazos públicos, incluídas as terrazas dos locais da hostalería. Iso sí, sempre cando non se poida cumplir coa distancia de seguridade. O presidente da Xunta fixo un chamamento á cidadanía para tomar en serio estas medidas, sobre todo a mocidade. A cuestión é que a presión asistencial vai subir. E moita xente vai sufrir, e os negocios van a sufrir, e todos sufriremos como consecuencia de que non todos cumplimos as normas que a saúde pública fai exixibles neste momento. E lamento falar con tanta crudeza, pero non podemos minusvalorar o risco enorme que estamos, en no que estamos, e agardo que non teñan que volver a ver caixas de madeira para darse conta de que o virus sigue aí. E o virus sigue aí, lamentablemente. A prohibición de fumar en espazos públicos afectará a toda Galicia e podería entrar en vigor mañá mesmo. Polo de momento, está no proceso de redacción para darlle seguridade xurídica. Outra das medidas postas sobre a mesa pola Xunta é o incremento do número do PCR. A intención é facer ata 1.200 diarias, ademais de realizar un cribado aleatorio entre os sectores de poboación máis afectados, como determinadas profesións e grupos de idade. Neste caso, centraríase sobre todo nos menores de 40 anos. Hai que ter en conta que o 80% dos contaxiados son menores de 60 anos. A maior taxa de incidencia está a dar entre a poboación de 20 a 40 anos, e o presidente da Xunta advertiu que nos hospitais xa hai pacientes ingresados con COVID por debaixo dos 30 anos. Así as cousas, a media de idade das hospitalizacións atópase por debaixo dos 56 anos. E a cifra de casos activos por COVID na área sanitaria Santiago Barbanza volve a medrar, pasando no último día dos 41 aos 45. A práctica totalidade destes pacientes contaxiados atópase controlados nos seus domicilios e tan só hai unha persoa ingresada no Hospital Chus de Santiago. En canto ao número de pacientes curados sitúase xa nos 1.823. Aumenta tamén a cifra de PCR realizadas, por riba xa das 40.300. No caso da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés estabilízase o número de casos activos por coronavirus. A área registrou hoxe 45 positivos, os mesmos ca onte. Ademais, nesta zona xa non hai ningún paciente ingresado por COVID. A última persoa que estaba hospitalizada en Montecelo recibiu alta médica nas últimas 24 horas. A cifra total de curados ascende nesta área a 929. Pola contra, 16 persoas perderon a vida polo coronavirus dende o inicio do plan de continxencia. O Sergas lembra da importancia de utilizar o número 061 soamente para casos graves ou emerxencias. Para casos leves ou para calquera dúbida sobre a pandemia está disponible o 900 400 116. Máis novas, localizadas máis de 15.000 unidades de produtos pirotécnicos almacenados de xeito ilegal en Moraña. O achado é resultado dunha operación previa no Concello que rematou coa localización dunha plantación interior de preto dun milleiro de plantas de marihuana. O luns os axentes procedían a precintar as instalacións onde localizaran as plantas cando a Garda Civil localizou un remolque presuntamente destinado a venda ambulante. Alí almacenábanse máis de 20 kilos de material pirotécnico de distintas categorías. Segundo as pesquisas, o propietario deste material carecía de autorización administrativa para a súa tenencia e almacenamento e tampouco respetaba as medidas de seguridade e protección requiridas. O material quedou depositado provisionalmente nas dependencias da Garda Civil de Pontevedra. O seu propietario foi denunciado como presunto autor de varias infraccións graves que poden conlevar sancións de entre 300 e 30.000 euros.
Un veciño de Sobradelo, en Vilagarcía, tivo que ser onte trasladado ao hospital despois de recibir varias picaduras de vespas velutinas. O home estaba co seu tractor cando mentres traballaba nunha leira tocou un niño que había entre a maleza. Ingresou con pronóstico reservado, pero tras pasar a noite en observación, esta mañá xa puido recibir a alta. O niño foi desmantelado polo Servizo Municipal de Emerxencias de Vilagarcía, que onte se desplazou ata a zona. Ali estableceron un perímetro de seguridade na zona para evitar que a xente se achegara. Tras localizar o niño, que estaba no chan, procederon a retiralo. O xulgado número 3 de Madrid instruirá o procedemento sobre o incendio que arrasou máis de 1.200 hectáreas en Rianxo en marzo de 2019. Os demandantes comenzaron a persoarse no xulgado de Padrón para outorgar a representación do procurador. Comeza no xulgado de Padrón o proceso de outorgamento de representación do procurador para o xuízo contra Naturgy e Elecnor polo incendio de Rianxo que se celebrará en Madrid. Será o xulgado número 3 da capital o encargado da instrución, posto que ali teñen a súa sede as compañías contra as que se iniciou o procedemento como responsables civís do lume, orixinado nun poste eléctrico en marzo de 2019 e que arrasou máis de 1.000 hectáreas de monte. 5 comunidades de montes, as de Araño, Asados, Burés, Isorna e Leiro, así como medio cento de propietarios promotores da demanda colectiva, realizarán ao longo de todo o mes de agosto a comparecencia de acreditación dos demandantes diante do secretario Judicial de Padrón. As medidas de seguridade impostas polo coronavirus obrigan aos propietarios a personarse un a un para cumprir coas limitacións de capacidade, polo que o proceso se alongará máis do previsto. Trátase do primeiro paso desta demanda que busca constituir un punto de inflexión sobre a planificación do monte, dotando as comunidades duns recursos compensatorios polos efectos do lume que permitan sentar as bases dun novo modelo de xestión da masa forestal. Contra todo pronóstico, pola crise da Covid, o Concello de Pontevedra non rexistrou ningún parón na actividade urbanística nos últimos meses. De feito, o Goberno Municipal recibiu unha solicitude para construir unha residencia de maiores na Parda e unha escola de danza en Estribela. A actividade urbanística do Concello de Pontevedra non cesa a pesar da crise da Covid. De feito, nos últimos 2 meses o Goberno Municipal rexistrou 3 solicitudes de licenza de gran magnitude. Por unha banda, un edificio de 100 vivendas en Eduardo Pondal. En segundo lugar, o Concello rexistrou tamén unha petición para a construción dunha residencia de maiores na Parda. Unhas instalacións que terían cabida para unhas 150 persoas. Un ano que a priori parecía complicado para a actividade urbanística, vendo os datos recollidos no primeiro semestre e estas 3 últimas actuacións así máis de envergadura destes 2 últimos meses, pois vese que non se aprecia ningún descenso en canto ao volume de solicitudes. E ademais estamos vendo que entran solicitudes de grandes equipamentos e edificios de envergadura que, de sair adiante, suporían, a verdade, un dinamismo, un importante dinamismo na economía local. O Goberno Municipal recibiu tamén unha petición en relación ao antigo edificio do Liceo Cultural de Estribela. O obxectivo desta solicitude é rehabilitar estas instalacións para convertelas nun centro superior de danza. O equipamento da escola de danza, tamén podemos facer unha lectura sobre o dinamismo social, cultural e creativo que ten neste momento o Concello de Pontevedra, que se fai atractivo para a instalación deste tipo de equipamentos. Outro indicador de que a actividade urbanística non cesa é o número de solicitudes que se presentaron no Concello de Pontevedra durante o primeiro semestre do ano. En total, máis de 400 comunicacións previas de obras, 72 solicitudes de licenzas de obras menores e 23 de obras maiores. Entre estas últimas destaca, por exemplo, a creación de 9 vivendas na cidade. Continuamos en Pontevedra porque a ordenanza de mobilidade do Concello segue espertando o malestar de algúns colectivos da cidade. Un dos últimos en facelo foi Cogami. Ante as preguntas dos xornalistas esta mañá, o edil de urbanismo lembrou que xa houve un período de exposición pública para presentar as alegacións pertinentes. Período no cal esta asociación non fixo ningunha petición ao respecto. Esta pedaladas fixo alegacións e a Amizade ou Cogami, eso non fixo ningunha alegación, entón se non faz alegacións e agora dis que non che vale, tampouco me parece moi normal. Xustamente esta ordenanza de mobilidade foi o motivo da reunión que mantivo hoxe o presidente do PP en Pontevedra co presidente de Amizade.
Con este encontro, os populares deron comezo a unha serie de encontros que manterán nos vindeiros días con diferentes axentes sociais e colectivos da cidade. O obxectivo, abordar as carencias que presenta esta nova ordenanza. Tanto Rafa Domínguez como o concelleiro Pablo Fernández criticaron hoxe, tras a reunión con Amizade, a falta de diálogo e consenso co que conta este documento. Os populares piden ao Concello que teña en conta as reivindicacións deste colectivo e que escoite as demandas de todas as asociacións afectadas. Todo parece indicar, por tanto, que o partido liderado por Rafa Domínguez votará en contra da nova ordenanza no vindeiro pleno municipal. Continuamos nas novas do día. O Camiño de Santiago por mar une máis ca nunca as dúas beiras da ría de Arousa. As mancomunidades do Salnés e de Barbanza Arousa asinaron esta mañá un convenio para selar a súa colaboración na promoción desta ruta xacobea. Ambas entidades desenvolverán de xeito conxunto o proxecto de turismo náutico Navega o Camiño, que permitirá gañar a Compostela facendo o camiño a vela. A ría de Arousa foi hoxe testemuñada a unión oficial entre as súas beiras norte e sur. As mancomunidades do Salnés e de Barbanza Arousa asinaron un convenio de colaboración para potenciar unha proposta novidosa, o Camiño de Santiago a vela. Potenciación da traslatio do Camiño de Santiago por mar. Este é un camiño que se pode facer dende calquer lugar do mundo sería o descubrimento, digamos, da orixe de todos os camiños de Santiago, porque o sepulcro do apóstolo entrou pola ría de Arousa. Estamos traballando nun proxecto que se basa na navegación a vela desde o norte de Europa para gañar o Camiño de Santiago. Estamos traballando xa nelo, esa é a primeira fase. A segunda fase será traballar nunha ruta que ven dende o sur, e o obxectivo final é lograr que veña xente de distintos puntos do mundo a gañar o Camiño de Santiago navegando a vela. É algo moi novedoso, ten un potencial tremendo. A peregrinación a vela tamén é recoñecida a súa chegada a Santiago coa Compostela. Iso sí, é necesario navegar 100 millas a vela e cubrir un último treito a pé. Neste caso, será dende Pontecesures. Con el proyecto de Normarina, ¿qué es lo que estamos haciendo? Estamos acercando el camino también a todas aquellas personas que son un turismo y un estrato muy especial, que le gusta la navegación a vela, que van a poder descubrir nuestra costa, que es absolutamente maravillosa, y esta ría, y que después tendrán la posibilidad de continuar caminando y esperemos obtener la Compostela al llegar a Santiago. Con la firma de este convenio, pues esta herramienta se va a convertir en un producto turístico, creemos que con un potencial y un recorrido impresionante. Y como han hablado ahora los gerentes, pues además contando con que el destino final de esta travesía es la ría de Arousa, que es pues una de las rías que, sinceramente, y ahora hablo como marino, pues creo que tiene un potencial enorme. Para as dúas mancomunidades trátase dun acordo histórico que non entende de territorios. Non en van son 13 os concellos arousáns que dan forma a esta proposta. Un día histórico porque poñemos a andar un produto que vai a permitir que durante 365 días ao ano se poida navegar para a nosa ría, como decía Ramón, o noso gerente, pois co ánimo de ganar a Compostela, de que poidan esos barcos que veñan navegando, que vayan a arrimar en esos puntos de amarre que temos agora mesmo vacíos nos nosos povos e que vayan a xenerar riqueza aos dous lados da ría. Ningún dos dous destinos creo que necesitan nin ben que a competición sea o importante, senón todo o contrario, que un e outro poden sacar non só experiencias enriquecedoras, sino encontrar na outra parte da ría o que realmente complementa a nosa esencia, porque en definitiva o que somos todos é Arousa. Precisamente pasado mañá comezará o seu camiño unha expedición a vela cara a Santiago a través do mar Cantábrico. Está previsto que gaña Compostela o vindeiro 28 de agosto. Marcha atrás do Executivo boirense. Non se permitirá o acceso de mascotas á praia do Piñeirón tal como estaba previsto, nin tampouco a outra praia do municipio durante a época estival. O Goberno decidiu agardar a valoración das alegacións presentadas para tomar unha decisión definitiva. Finalmente, o Executivo boirense non vai facer unha aprobación definitiva da designación do areal de Piñeirón como praia para mascotas, mentres non se coñezan e se valoren polo miúdo as alegacións presentadas pola veciñanza. Decidiu tomar esta decisión ao coñecer o malestar dos usuarios desta praia polo proxecto de convertela nun espazo de acceso a mascotas durante a época estival. Vamos a esperar a que os veciños presenten todas as alegacións que finaliza o 15 de setembro, vamos a analizar todas as alegacións e bueno, vamos a tomar nota e o que está claro
que este goberno sempre vai buscar o beneficio de ambas partes, tanto as persoas que queren levar os cans ás playas, pero tamén os veciños que queren disfrutar sin cans. A verdade que a petición popular era moi grande, hai encima da mesa pois unhas 400 firmas de veciños que querían unha praia dedicada e, bueno, visto as playas que tiñamos, as que tiñamos, se necesitaba unha praia urbana. Tiñamos solicitadas Bandeira Azul, a playa de Barraña Saltiño e máis a de Carregueiros. Entonces a única playa urbana que tiñemos era a de Piñeirón. Entonces os informes dos técnicos de medio ambiente tiña que ser unha praia urbana e a única que tiñamos nese momento era Piñeirón, por iso a proposta foi Piñeirón. O borrador do texto pode consultarse na páxina web municipal e as reclamacións poderán presentarse a través do Rexistro Xeral ou da sede electrónica ata o vindeiro 15 de setembro. Continuamos en Boiro porque o Executivo boirense segue a dar os pasos para garantir a seguridade da veciñanza e tamén dos traballadores da administración local. Por esta razón, ven de instalarse na Casa Consistorial un sistema de cita previa e quenda co obxectivo de eliminar as colas e esperas e establecer así un control efectivo na capacidade. Deste xeito, calquera veciño que desexe pode solicitar cita para unha data ou hora concreta de forma telemática ou telefónica e non ter que agardar. Pode solicitarse cita previa para os departamentos de Servizos Sociais, Consumo e Urbanismo. O sistema funciona tamén para establecer quendas momentáneas, polo que calquera persoa que teña que registrar un documento só ten que chequear e sacar un ticket no quiosco automatizado e agardar a súa quenda. Este servizo está disponible para o Rexistro Xeral, Rexistro da Xunta, Padrón de Habitantes e Administración de Urbanismo. En Ribeira, o BNG exíxelle ao equipo de goberno un maior mantemento dos equipamentos públicos. Os nacionalistas poñen como exemplo o estado no que se atopa actualmente o barco de Xarás, que precisa unha urxente restauración. Os nacionalistas presentaron unha iniciativa no Concello a través da cal demandan a restauración do barco situado na rotonda de Xarás. Segundo eles, a mellora da embarcación serviría para deter o seu deterioro e mellorar o aspecto deste elemento que dá benvida ao municipio. Cando a xente ven pola autovía e entra no noso Concello, a primeira impresión que recibe é o barco que lle dá como a sensación de que está chegando a unha población mariñeira, é como a primeira impresión de benvida. Supoño que a xente se dará conta de que somos unha cidade volcada ao mar. Sin embargo, atopámonos que o barco se atopa nun lamentable estado de conservación dende vai anos. Quero dicir que non sei exactamente, pero desde 2015 que se puxo, leva moitos anos sin facer labores de restauración nel. De tal xeito que, bueno, xa se ve que todo barco necesita tratamento de pinturas, en fin, todo isto, non? Para o BNG esta é unha mostra máis do desleixo do goberno local no coidado do patrimonio cultural e histórico do municipio, que se estende tamén ao mobiliario público, como é o caso de parques infantís e áreas de lecer, que presentan tamén un deficiente estado de conservación. Dase a circunstancia, ademais, que os nacionalistas xa presentaran ao inicio do actual mandato unha moción semellante que pedía un plan de mantemento de equipamentos públicos que resultou aprobada pola Corporación Municipal, pero que polo de agora aínda non se puxo en marcha. O número de negocios adheridos á plataforma de venda por internet Ribeira Store segue medrando. A día de hoxe xa son 109. Dende o Concello informan que aquelas empresas do municipio que aínda non forman parte dela teñen a oportunidade de sumarse gratuitamente a ela cubrindo o formulario da páxina ribeirastone.com no apartado Rexistro de Comercios. Mañá xoves, ás 8:30 da tarde, está prevista unha sesión de formación grupal para aqueles negocios xa adheridos que estean interesados en sacar o máximo rendemento a esta marketplace. A sesión será gratuita e realizarase de forma telemática. Os que desexen participar na actividade só teñen que enviar un correo electrónico a soporte@ribeirastore.com. O mercado de abastos de Pontevedra contará cunha plataforma online para achegar os seus produtos aos fogares da cidade a través dun transporte sostible. A través da páxina web www.ponteabastos.com, os pontevedreses poderán facer a compra sen moverse do seu fogar. Ao acceder a esta páxina, os usuarios atoparánse cunha división de actividades segundo os diferentes artigos, dende froitería ata carnicería e peixería. Ademais, os usuarios poderán pagar os seus produtos a través da propia web. Por último, os pontevedreses poderán elixir se prefiren recoller eles mesmos a súa compra no primeiro andar do mercado ou ben se queren recibilas no seu domicilio. A entrega farase con moto eléctrica e mediante a empresa Pedaleando. A iniciativa está impulsada por Jorge Ello en colaboración coa Concellería de Promoción Económica e poñerase en marcha en setembro.
Paco y Lola convértese na primeira adega en España en acadar a excelencia polos seus protocolos fronte a Covid-19. A cooperativa meañesa conseguiu a categoría Excellence na certificación Global Safe Site de Bureu Veritas, que acredita as súas boas prácticas neste eido. Deste xeito queda garantido que a adega cumpre con todos os requisitos e recomendacións ditadas polo Ministerio de Sanidade e a Organización Mundial da Saúde para a prevención do coronavirus. Ademais de axustarse ás obrigas legais, a adega adoptou voluntariamente políticas e protocolos de melloras e boas prácticas en materia de seguridade fronte ao virus dende antes do estado de alarma. Para conseguir esta certificación, Paco y Lola someteuse a unha auditoría na que se verificou o cumprimento dos protocolos e procedementos de hixiene, seguridade, limpeza e desinfección, tanto en relación ás persoas como ás instalacións e aos procesos. Quenda agora dos deportes coa Festa do Atletismo Galego en Pontevedra. A capital da provincia acollerá este venres a quinta edición deste evento, unha cita na que participará un centenar de atletas de gran prestixio. O Centro Galego de Tecnificación Deportiva acollerá este venres a gran Festa do Atletismo. A cita arrancará a 7:30 da tarde e polo pabillón pontevedrés pasarán un centenar de atletas de fama internacional. Arantxa Moreno, Lidia Parada, Mario Cutu ou Javier Cobián son algúns dos deportistas que non se perderán este evento. Levamos xa moitos meses de parón, levamos moitos meses sin poder facer deporte nas condicións que facíamos antes, con moitas limitacións. Probablemente estas limitacións nos vayan todavía a acompañar durante un tempo, pero tanto dende a Concellería como dende o clube entendemos que é bo empezar a fixar premisas e fixar conceptos que nos permitan ir retomando algo do que viñamos facendo. Con motivo da crise do coronavirus, todos os que queiran seguir este ano a Festa do Atletismo deberán facelo dende a casa, xa que non está permitido a asistencia de público. Ademais, todos os participantes deberán seguir estritamente o protocolo marcado pola Xunta de Galicia. Non pode haber probas de medio fondo e fondo, os atletas non poden correr, só poden correr de un en un, vale? Por eso hai probas solamente por rúas, probas non se poden xuntar para nada. Os atletas teñen que chegar coa súa máscara, deixala ali, damoslle unha máscara de usar e tirar, que a levan a línea de saída, aí deixan esa máscara, lle temos que dar outra línea de meta, outra nova, de usar e tirar, e aí a deixan tamén. Aparte deso, que é un protocolo xa, como vedes, xa bastante rocambolesco e demais, porque o exercicio físico, eu creo que a lei, o Ministerio, dixo que se pode facer sin máscara, e aquí nos fan facer o exercicio físico hasta o momento da línea de saída, hasta o quecemento, con máscara. O sea, algo realmente increíble. Na Festa do Atletismo non faltarán tampouco as categorías sub-16, algo que parecía imposible co protocolo que marcou a Xunta. Me parece algo terrible, algo lamentable, porque se deixamos fora as categorías de esas competicións, como están deixando o fútbol e outras cousas, máis fútbol é máis complicado porque é un deporte de contacto, non? Pero os deportes individuais non podemos deixar esas categorías a carón de lado, porque podemos perder unha xeración inteira de deportistas, indudablemente. Se deixamos as persoas de 14, 15, 16 anos sin competir, que é o que aconsellan, porque nos deixan competir cos maiores, non sei por que sacaron ese protocolo, pero nos deixan. E nós estamos intentamos lonta noite aí con David, co xefe do COVID, e ao final conseguimos facer carreiras separadas, non corren cos maiores, pero van a participar 40 nenos e nenas sub-16. O evento poderá seguirse en directo a través da canle de YouTube do Club de Atletismo Rías Baixas. E 50 nadadores daránse cita este sábado en Noia para participar na travesía nado entre o Porto de Testal e o Freixo. Esta proba organizada pola Asociación Adecodea busca promover o deporte inclusivo. Un ano máis e xa van 18 a Asociación Adecodea, en colaboración co Concello de Noia, volve a organizar a travesía solidaria entre Testal e o Freixo. Será este sábado a partir das 4:30 da tarde e contará coa participación dun máximo de 50 nadadores. Nas primeiras ocasións ou as primeiras veces solamente participaban nadadores con discapacidade, pero despois optamos que si queremos ser inclusivos e indicativos do deporte inclusivo, pois que mellor que facer que a travesía poida facer todos aqueles que nos queiran acompañar na reivindicación do deporte inclusivo. Entón, nada, 18 anos, esperemos que o tempo nos acompañe. O número de inscricións reduciuse a metade este ano para garantir o cumprimento das medidas de seguridade, que serán moi estritas para evitar posibles contaxios. Indicar que este ano
hai unha reducción no número de inscritos debido ás garantías de seguridade que hai que cumplir, entonces hai un máximo de 50 participantes. Non se poderán utilizar os vestiarios do Club de Remo como se adoitaba facer e tampouco se celebrará a tradicional merenda de confraternidade, aínda que si se entregará aos participantes unha mochila con habituallamento á súa chegada. Tamén se lles facilitarán máscaras de protección no traslado a Porto, tanto en barco como por terra. A piques de concluir o prazo de inscripción quedan apenas 7 vacantes, así que os interesados en participar deberán anotarse o antes posible a través da páxina web galitiming.com. A cota de inscripción é de 10 euros. Pechamos aquí aos novos do día deste mércores 12 de agosto. Poden seguir a información a través da nosa páxina web e das nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis noticias. Boas noites.